O Concello de Rianxo contará este ano cun novo obradoiro de emprego dirixido á xuventude, Carnero Valenzuela 2, que nesta ocasión irá enfocado á creación de páxinas web. Agárdase o seu comezo para o mes de outubro. En outubro iníciase en Rianxo o obradoiro de emprego Carnero Valenzuela 2, con 16 prazas para mozos e mozas de 18 a 30 anos desempregados e inscritos no ficheiro do Sistema Nacional de Garantía Xuvenil no ámbito da Comunidade Autónoma de Galicia. A partir do luns día 21 comeza a realización de entrevistas para a selección do persoal de equipo directivo, docente e administrativo de apoio e o alumnado traballador, en total 21 persoas. Como temos previsto, a primeiros de outubro comenzaría o novo obradoiro de emprego, neste caso é un obradoiro que leva por nome Carnero Valenzuela número 2, xa tivemos un primeiro. A min gustame explicar por que se chama así. O nome de Carnero Valenzuela é unha figura moi vinculada foi un farmacéutico de Rianxo que se preocupou no seu momento da evolución e da dinamización social e cultural do noso concello. Por iso é unha maneira de agasallar esa figura, non? Precisamente este céntrase na xente máis nova, é un obradoiro centrado nas persoas menores de 30 anos, entre 18 e 30 anos. É un obradoiro de emprego que obriga a estar aos que vayan a acceder aos contratos de formación pagados dentro do sistema de garantía xuvenil. No noso caso, neste caso, son 16 prazas, 16 contratos para mozos e mozas desa franxa de idade, 18 a 30 anos, incluídos no sistema de garantía xuvenil. O rexedor rianseiro explicou que este obradoiro irá enfocado á creación de páxinas web, ofrecendo unha formación moi demandada nos últimos tempos. Impartirase no auditorio de Rianxo, onde se disporá do material necesario. Está centrado na confección das páxinas web, vai desenvolver o seu traballo para que o alumno e a alumna estexa capacitado para realizar diferentes traballos alrededor da rede, en este caso acabar confeccionando unha páxina web no seu caso, non? Son 12 meses de traballo remunerado, por lo tanto, eu entendo que é moi apetecible para adquirir formación nese campo, non? Axiña vai comenzar a selección, fixéronse xa chamamentos públicos para avisar a mocidade interesada en que se anotara no sistema de garantía xuvenil, e agora a través das oficinas do Servizo Galego de Colocación vaise solicitar alumnado posible candidato para esta actividade de formación. O alcalde de Rianxo agradece o apoio da Xunta con este concello. Nestes momentos conta con 2 obradoiros de emprego, xa que tamén en Rianxo está a piques de concluir un obradoiro de emprego de instalación de praca de seso laminado e falsos teitos, que traballa creando o local de ensaio na Clínica Vella cunha subvención concedida pola Consellería de Economía, Emprego e Industria. Somos un concello que neste caso, neste último ano, tivo sorte coa xestión realizada coa Xunta de Galicia a través da Consellería de Emprego e Industria, pois conseguimos 2 talleres, un que está ainda funcionando na Clínica Vella, realizando traballos para chegar a ter un local de ensaio para a mocidade, traballando no que é a Clínica Vella, e agora, xa, como dicía antes, a primeiros de outubro, probablemente comencemos o seguinte, neste caso centrado na mocidade. Está subvencionado, evidentemente, pola Xunta de Galicia, a Consellería de Emprego e Industria, aproximadamente uns 360.000 euros, que serán para os salarios tanto do alumnado como os salarios do equipo de 4 ou 5 persoas que se van a encargar da formación, que tamén vamos a seleccionar estes días, non? O obradoiro de emprego Carnero Valenzuela 2 ten unha duración de 12 meses. Está subvencionado pola Consellería de Emprego e Industria con 360.000 euros.